A campaña do BNG vai a ter dúas características básicas. En primeiro lugar, que vai a ser unha campaña de proximidade e, en segundo lugar, que vai a ser unha campaña centrada en dar a coñecer as nosas propostas para mellorar a vida dos galegos e das galegas. O noso máximo esforzo vai ser no contacto directo, no boca a boca, no porta a porta, en falar de ti a ti con todos os galegos e galegas que estén ao noso alcance. Non nos conformamos con derrotar a Feijóo. O BNG non se conforma con derrotar o Feijóo porque isto non soluciona os nosos problemas, non soluciona os problemas das galegas e dos galegos. Queremos abrir un tempo novo, co conxunto das galegas e dos galegos, da man de todos e cada un das galegas e dos galegos. É por iso que escollemos dúas ideas centrais para transmitir xustamente esta cuestión. Construir Galiza contigo para un tempo novo. Temos que ter políticas para impulsar un tempo novo, para construir unha Galiza mellor, con maior capacidade para decidir sobre si propia, de crear emprego e riqueza e que garanta dereitos e benestar. Tras destas ideas hai rostros, hai persoas solventes, hai o mellor dos equipos posíveis. Por iso, o que facemos é transmitir isto tamén con cartéis que recollen os cabezas de lista de cada un dos territorios, de cada unha das provincias, que é a central que se transmite tamén nesa foto da nosa candidata Ana Pontón á presidencia da Xunta, esa man tendida, esa gañar a confianza de galegas e de galegos para construir colectivamente, con toda a ilusión, con todo o entusiasmo, un novo proxecto para este país. Queremos que todo o mundo coñeza esa Ana Pontón, máis humana, máis persoal, que todo o mundo poida chegar a ela e facelo a través dun medio en que nós pensamos que o BNG foi punteiro a través do material audiovisual que a partir xa desta semana comezaremos a ter nas redes. Nós creemos que é positivo que finalmente este concretado xa un debate público na televisión pública do noso país, pero tamén consideramos que ese debate é insuficiente e por eso seguimos demandando que ese debate sexa cunha dobre volta e que se garanticen tamén debates territorializados cos candidatos e candidatas de cada unha das